Moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas por asistir a esta rolda de prensa onde vou dar conta dos asuntos aprobados hoxe na Xunta de Goberno do venres. Dos asuntos, o primeiro dos puntos é unha licencia O primeiro dos puntos é unha licencia de obras para unha vivenda na Praza de Cervantes. O segundo dos puntos tamén é unha licencia, a concesión dunha licencia, neste caso para a restauración das cubertas da Catedral, por un importe de 1,5 millón de euros, que conta pois con restaurar todas as cubertas do templo. A proposta número 3 da Xunta de Goberno é tamén outra licencia para a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar no Eixo. E no caso da proposta número 4, tamén unha licencia para executar obras de rehabilitación da coberta nun inmoble na travesía de Vistalegre. A proposta número 5 é unha licencia para a instalación dun ascensor na rúa de Rodríguez de Biguri. A proposta número 6 de Xunta de Goberno é tamén a concesión dunha licencia para obras de rehabilitación nunha vivenda unifamiliar na rúa de Espiñeira. A proposta número 7 é tamén unha concesión de licencia para unha vivenda unifamiliar para obras de reforma. E a proposta número 8 e a proposta número 9 que son conxuntas, teñen relación entre elas. Unha delas é para a demolición dun edificio situado na avenida de Rodríguez de Biguri e a outra proposta é para a construción dun edificio de 5 plantas no mesmo solar. A proposta número 10 é unha proposta do concelleiro de Espazos Cidadáns de modificación do inicio do procedimento de avaliación ambiental do plan especial de ordenación e rehabilitación do Camiño Francés en Santiago. Presentará o concelleiro en rolda de prensa probablemente a semana que ven. Trátase dunha proposta conxunta realizada de forma interadministrativa entre o Concello de Santiago e o Consorcio, que ten como obxectivo pois o inicio da modificación deste plan especial para protexer a entrada do Camiño Francés na nosa cidade, no ámbito do Camiño do Norte, ao seu paso por Abacolla, ata Monte do Gozo. Como dicía antes, protexer o camiño, a súa protección do patrimonio, a súa recuperación tamén en señalización. Tamén se procura, con esta modificación do plan, pois axilizar as diferentes tramitacións que poda haber de autorizacións en rehabilitación de vivendas. Para a semana o concelleiro Jorge Duarte pois dará máis, explicará en rolda de prensa con máis detalle o contido desta modificación do plan especial. A seguinte proposta, tamén unha proposta do concelleiro de Espazos Cidadáns relativo á modificación puntual da ordenanza da hora e o aparcamento de residentes. Como sabedes, hoxe celebrouse ás 11 da mañán a comisión co resto dos grupos da oposición para tratar a proposta da ordenanza da hora. A proposta número 12 é unha proposta da concelleira de Mocidade de as actividades que desenvolverá vinculadas aos orzamentos participativos da Mocidade, 100.000 euros como todos os anos, con un total de 9 propostas que foron as gañadoras fai uns meses, en outubro, cando subemos a votación final, a decisión dos mozos e mozas que participaron. Son 9 propostas que se desenvolverán dende o mes de marzo ata decembro de 2019. En concreto, temos unha proposta de arte urbano, derrumbando muros con pintura de 15.000 euros, que se desenvolverá no mes de maio. Tamén unha semana do cine ao aire libre, que se fará en xuño. Outra vez o Boas Noites, que sae unha proposta que gañaran edicións anteriores,
que se desenvolverá tamén en xuño, aulas de autodefensión para mulleres, formación en consumo responsable e economía social en colexios, institutos e asociacións veciñais, actividades con cans para o fomento e a atenza responsable, o Hortalízate, que tamén é unha proposta que xa se fixo en anos anteriores, a gañarán en edicións anteriores para hortas ecolóxicas, en formación para a mocidade nas hortas ecolóxicas, curso de lingua de signos, por último, a proposta número 9 son espazos de socialización para crianzas e tamén para adolescentes. Como decía, o orzamento total para todas estas actividades son 100.000 euros, decidido polos mozos e mozas, e desenvolveránse dende marzo ata decembro. A proposta que me perdín, 13, da Xunta de Goberno de OSE, é unha proposta da Concelleira de Centros Cívicos para a aprobación das actividades de centros cívicos e os seus prezos públicos de xaneiro a xullo do 2019. Trátanse dunha proposta cun orzamento de 167.000 euros, distribuído en actividades que son habituais nos centros cívicos, pero tamén algunha actividade nova vinculada con clases de teatro, con xogos populares e tamén con actividades pensadas para o banquete de Conso. A proposta número 14 e 15 son dúas propostas do Concelleiro de Educación para enviar ao Tribunal Administrativo de Contratación Galego dous recursos de reposición que existiron, que hai sobre a licitación da ludoteca de Fontiñas no Centro Educativo de Lecer María Miramontes. Un recurso especial presentado pola empresa Atlantic Ponte e outro recurso presentado por Don Bosco. Ambos recursos teñen que ver coa valoración que se fixo do apartado de material funsible de xoguetes presentado nas ofertas. Con estas propostas enviarase os dous recursos ao Tribunal Administrativo de Contratación galego para que os resolva. A proposta número 16 trátase dunha devolución de fianza para responder a un contrato de consultoría e asistencia técnica do Centro de Interpretación Ambiental. Devólvense 1.274 euros. A proposta número 17 trátase tamén de outra devolución de fianza, neste caso do Servicio de Creación, Cobertura e Mantemento do Arquivo Fotográfico. Devólvense 1.479 euros. A proposta número 18 é unha corrección dun erro dun acordo tomado o 13 de xullo de 2018 vinculado a unha bonificación no imposto de plusvalías, o imposto de aumento de valor de terreos de natureza urbana, onde existía un erro nos herdeiros que tiñan dereito a esa bonificación dese imposto e corríxese dito erro. Dende a proposta número 19 ata a proposta 45 trátanse de bonificacións na taxa de saneamento e depuración da auga e tamén nas bonificacións do imposto de plusvalías, do imposto do aumento do valor dos terreos de natureza urbana. E con isto remataríamos a Xunta de Goberno ordinaria. En esta Xunta de Goberno houbo 3 urxencias. A primeira das urxencias é a aprobación do proxecto da reurbanización de García Lorca en Vite por un importe aproximado aos 600.000 euros.
Sabedes que esta sería pois a primeira fase que se realizaría dentro dun plan que hai de reurbanización do barrio de Vite, que inclúe pois outras rúas como Carlos Maside, Guadalupe, Celso Emilio Ferreiro e Irmandiños, pero iniciaríase pois por García Lorca con este orzamento de case 600.000 euros. Por outra parte, a urxencia número 2 da Xunta de Goberno a aprobación tamén dun proxecto de obra do Parque Infantil en Conto dos Olmos, na parroquia de Bando, unha obra que foi decidida polos veciños nos orzamentos participativos do 2018 e conta cun orzamento de 60.000 euros. Nos orzamentos participativos do 2018 os veciños decidiron unha partida de algo máis de 200.000 euros para a instalación de diferentes parques infantís ou biosaudables nas parroquias do rural norte. Este é un deles, o que os aprobamos aquí, o do Coto dos Olmos en Bando, por 60.000 euros. Outro xa está en licitación, que se prevé adxudicar, xa está adxudicado recentemente, que é o Parque Infantil en Lavacolla, e despois tamén hai outro proxecto que se iniciará a licitación en breve, que é o dos biosaudables. E por último, a última urxencia de Xunta de Goberno trátase dunha proposta do Concelleiro de Medio Ambiente e Convivencia relativa á aprobación e a adxudicación do contrato de suministro de enerxía eléctrica. Acollémonos a un convenio que temos coa FEMP, coa Federación Española de Municipios e Provincias, para este suministro de enerxía eléctrica, o cal pois é un contrato que facemos por 12 meses, prorrogable a outros 12 meses. A novidade neste contrato, en comparación co que tiñamos anteriormente, é que aparte de incluir o suministro eléctrico do Concello de Santiago, tamén se inclúe o suministro eléctrico pois de organismos dependentes do Concello, como pode ser o Auditorio de Galicia ou Incolsa e Tusa, e ten un importe de 1.849.000 euros de licitación, o cal é un prezo que está pois moi por debaixo do actual prezo de mercado en enerxía eléctrica, que é unha das vantaxas que ten pois esta suscripción ao convenio da FEMP, e que ademais tamén pois durante esta licitación da cal se encarga a FEMP tamén poderá haber baixas e polo tanto resultar máis económico para o Concello. E con isto acabaría pois con todos os puntos que foron aprobados hoxe na Xunta de Goberno. Tendes algunha pregunta? Perdón? Da Xunta non. E alguén ten algunha pregunta da Xunta de Goberno? Nada. Bueno, pois adiante. Non sei se ti nos podes explicar algo, pero bueno, antes a roda de prensa sobre porque preguntamos por que o Concello non está na rede Oxén contra a violencia de xénero. Pois non son a persoa indicada para dar resposta. A verdade é que descoñezo as declaracións que fixo o Partido Popular, que as fixo hoxe nunha rolda de prensa. Sí, prácticamente eso. Se solicitou en repetidas ocasións que o Concello se integrara na rede Oxén e que non se integrou. Eu creo que hai unha información máis detallada a poder dar a Concelleira de Igualdade, Marta Lois. Si que despois, se iso dende prensa, pois falase con ela e das as súas declaracións. Alguna pregunta máis? Bueno, pois se dá gusto. Dime. En Madrid confirmouse que empezou a depuradora de repetir os fondos. Ainda despois de que a Consellería estivese subastando por aí. Que decir a usted?
bueno, na reunión que houve onte en Madrid co alcalde e con AES, pois confirmouse o que nos levábamos dicindo de fai tempo, que o proxecto estaba encamiñado, que a localización iba a ser a proposta que fixera o Goberno de Compostela Aberta, ampliando a actual depuradora da Silvouta, que ademais a forma do procedimento tamén iba a ser a proposta que fixéramos dentro do Goberno, que é un diálogo competitivo que nos permite optar a tecnoloxía máis innovadora que poda haber nese momento, e que ademais os fondos tamén continuaban reservados para o Concello de Santiago dentro deses fondos europeos que hai con límite para gastar a todo 2023. Eu creo que na reunión de onte confirmouse todo o que levaba dicindo dende o Goberno nestas últimas semanas, que a pesar da subasta que fixo a conselleira de infraestructuras e a pesar tamén da compañía que tivo do voceiro do Partido Popular en Santiago, que actuou máis como un delegado da Xunta de Galicia que como concelleiro de Santiago, pedindo que eses fondos foran para outros proxectos, pois ca reunión de onte queda confirmado que os fondos, como decíamos nós sempre, se quedan en Santiago. E confirma tamén esa actitude desleal que existe desde a institución hacia o Concello de Santiago, no que parece que interesan máis intereses partidarios que o interés de que Santiago teña unha depuradora. Esa petición que se facía por parte do Partido Popular, por parte da súa conselleira e por parte de Agustín Hernández, de que os fondos de Santiago que están destinados a Santiago se destinasen a outros concellos, nunca tal cousa se viu. A min parecíame totalmente indecente, tendo en conta que ainda quedaban 4 anos para rematar o prazo, ainda quedan 4 anos, que o proxecto está encamiñado e que ademais todos temos un interese en que Santiago teña unha depuradora cun proxecto moito máis económico que o que había anteriormente. Entón eu creo que as noticias de onte de Madrid son noticias moi positivas para a nosa cidade, porque temos máis cerca esa depuradora, que é unha depuradora que ten o consenso social e o consenso do tecido medioambiental, que é máis económica tamén no seu orzamento, tamén que eses fondos siguen reservados. De todas formas, aínda que non houbera eses fondos reservados no convenio, sempre se asumía que o Estado aportaría o 60%. Alguna pregunta máis? Pregunta para a Comisión de Oxasonte. Sí. Finalmente levarse a pleno os tribunales a semana que ven. Houve 2 comisións hoxe, unha era para tratar a aprobación definitiva das terrazas, despois de que a Asociación de Hostelería lle dera o visto bo a proposta de aprobación definitiva que se lle fixo desde o Goberno. Esa proposta quedou aprobada na comisión e irá a pleno o luns. O luns se convocará un pleno extraordinario despois do que xa estaba convocado da Conta Xeral para a aprobación das terrazas. E no caso da aprobación da ordenanza da hora, queda pendente para unha próxima comisión, convocarás outra comisión, xa que a oposición solicitou documentación complementaria. Que partido da oposición? Ou todos? Pois non sei se foi unha petición unánime ou non, a verdade, non formo parte desa comisión, non tiven oportunidade aínda de falar en persoa co Concello de Espazos Cidadás. Sí que sei que solicitaron unha serie de documentación relacionada con mapas ou situación xeográfica das diferentes rúas que están afectadas para poder facer unha valoración máis detallada da proposta de ordenanza, e acordouse que se celebraría outra comisión nos próximos días unha vez se enviara esa documentación. Unha cousiña máis? Vale, pois moitas gracias.